que nos conte un dos coordinadores, un dos adestradores destas categorías base do Clube Cullerdense. Alex Seijo, que tal? Boas tardes. Hola, boas tardes, que tal? Bueno, imagino que xa pendentes deste remate das diferentes competicións e agora mesmo pois o momento, non, de facer balance do que foi esta campaña. Antes de nada, coméntanos como foi ese sector nacional. A verdade é que xa se preveía, non, que sería complicado. Sí, foi, evidentemente, todos os sectores nacionais son complicados. Pode haber un pouquiño máis de nivel ou menos nivel en un grupo, pero sempre son moi complicados. Bueno, quizáis o primeiro encontro estivo moi igualado, e incluso dominamos en certos momentos do encontro, quizáis os fallos de lanzamento en certos momentos pois perxudicounos, non chegamos, chegamos incluso con un balón para empatar a falta de un minuto e non puido convertirse, e, bueno, pois o Maravillas rematou a faena na última acción de xogo prácticamente, e levouse o encontro nun encontro xa, como iba dicindo, moi igualado, a verdade. Calquer equipo puido levarse a victoria, en este caso pois caeu de parte do equipo de Andalucía, e logo no segundo encontro contra o equipo local, contra o Camargo, pois quizáis outra vez outro partido moi igualado, onde na segunda metade o equipo local colle unha ventaxa de 4 goles e nós non podemos reaccionar para poder reducir esa ventaxa, e ao final, arriesgando con a defensa moi aberta, pois rematou o encontro o HBC de Camargo. No último encontro contra o Balonmán Elche, unha institución do balonmán femenino a alto nivel, pois nada, foron moi superiores de principio ao fin, pero bueno, nada, quizáis destacar primeiro a esa igualdade nos primeiros dous encontros, onde as nenas, e tamén no terceiro, as nenas estiveron magníficamente cos valores que intentamos implementar no clube, ese esforzo, ese compromiso, esa dedicación, esa intensidade. Bueno, eu non teño nada que dicirles máis a elas, porque eu sei que o deron todo, viuse reflexado no aspecto físico, nas súas facianas, incluso nos resultados, como é evidente. Entón, nada, de aquí felicitar a este grupo de rapazas que estiveron ao seu máximo nivel, competiron unha vez máis nun sector nacional, que isto é un premio absoluto para o clube, para a sección femenina, onde recordemos que fai 3 anos en ningún momento un equipo da sección femenina pois estaba nestas situacións competindo a nivel estatal. E ademais imagino que o fundamental tamén é sacar conclusións positivas de todo iso, sobre todo a experiencia que se colle xogando contra equipos de tanta calidade en esas competicións, e tamén con moita presión para as xogadoras, sobre todo fora de casa, con esa afición, en este caso a do conxunto anfitrión, o Camargo, que seguramente apretou moitísimo, sobre todo, imagino, que veñen con máis experiencia, que eso pode servir, non, de cara ao futuro. Sí, está claro, todo este tipo de experiencias métense na mochila, esa mochila pode abrirse para utilizarse en calquer momento no futuro. Quizáis aquí hai un grupo de nenas que xa é o segundo campeonato nacional, algunha tamén leva o terceiro consecutivo. Entón, este aprendizaxe, esta experiencia, pois é moi grande para elas, e sobre todo vai ser inolvidable. Sí que é verdade que quizáis nos dous primeiros encontros, sobre todo no primeiro tamén, os nervos e a situación de estrés puido con elas, pero bueno, nada, eso é así do deporte, hai que saber levalo tamén. A veces cae a favor e a veces cae en contra, pero bueno, como iba dicindo, estos 3 anos han sido maravillosos, sobre todo na sección femenina, onde son 3 campeonatos estatales que dice moi pronto, e ojalá que podamos conseguir algunha situación destas máis. E pouco a pouco chegan ao seu punto de final e todas estas competicións. De feito, falábamos antes a micrófono pechado que esta fin de semana tedes
algo que non é moi habitual, non? Unha fin de semana prácticamente baleira de competicións, polo tanto, un descanso que imagino que tamén xa é necesario para todos vos. Sí, está claro. Despois dun ano moi duro, outro ano máis moi duro con competicións en todo momento, cada fin de semana, sen parar, moitos encontros cada fin de semana, moitas viaxes o fin de semana, moitos resultados, moitas alegrías, moitas decepcións, bueno, un cúmulo de moitas situacións que van enchendo todo o ano. E, bueno, pois, como dis, este fin de semana, pois, xa non temos ninguna competición. Ahora só queda esperar a algún torneo para cerrar a tempada, algunha festa máis para estar máis relaxados coa familia do balonmán Culleredo, tamén descansar, que, por suposto, nos va a vir moi ben. Hai que descansar, que sobre todo a estas alturas de ano é moi necesario, tampouco demasiado, non? Porque xa pouco a pouco imos confirmando actividades que teremos ao longo dos meses de verán, por exemplo, xa están confirmadas eses dous campamentos, o Campamán e tamén a Campanatura, que, bueno, son unhas actividades quizáis algo novedosas, non, este ano para vos? Sí, nada, facemos este tipo de actividades para manter ese servicio ás familias e darlle esa experiencia ás nenas e os nenos do clube, que non sexa todo balonmán, non? Que haya máis actividades como kayak, orientación, bueno, diferentes actividades que os nenos poidan seguir divertíndose, estar sempre ao lado do clube, sempre estar ocupados, que é moi importante hoxe en día que estes nenos e nenas estén ocupados, xa de mañá ou xa de tarde. A verdad que é unha inversión de cara ao futuro moi importante e moi agradable, incluso para eles e para elas. Tamén temos o campus do Riao do Burgo, que tamén é un campus especial para os benxamíns, prebenxamíns de Culleredo. E, bueno, nada, en ese sí que seguiremos con un poquinho máis de balonmán, porque non tampouco imos parar ata finais de xuño, non sempre vamos a ter algunha outra cousiña. Pois o comentaremos tamén aquí en estes micrófonos, un pequeno descanso, non demasiado, que é necesario sempre, ademais para xente que está, como nos comentabas antes, todo o ano aí, semana tras semana, fin de semana, cada fin de semana competindo, e ademais a moi altísimo nivel, e agora pois falaremos máis adiante de todo iso que nos estás a comentar, os campamentos de verán. Pois Álex Seijo, moitísimas gracias e como sempre hoxe unha vez máis por atender a chamada de Radio Culleredo. Gracias por tamén estar aí ao longo de todo o ano e quedamos aí emplazados, seguimos en contacto, cando haxa algo pois o comentaremos de novo. Moi ben, gracias a vos como sempre por estar chamándonos, por estar divulgando o balonmán Culleredo, sobre todo non só no senior masculino, senón toda a información que dades de categorías base, esos pequenos detalles nos o valoramos moitísimo, como non estamos moi agradecidos de estar falando con vos cada fin de semana. Pois igualmente, seguimos en contacto. Alex, moitísimas gracias. Un saúdo. Un saúdo, ata logo.